Área de Cultura da Vicepresidencia da Deputación de Lugo. Letras Galegas 2023, adicadas a Francisco Fernández del Riego. Lourenzá acollerá do 4 ao 6 de setembro un curso de verán sobre Francisco Fernández del Riego na cultura galega do século XX. Terá unha duración de 17 horas e a matrícula está aberta ata o 24 de agosto. Estará dirixido por Enrique Monteagudo, filólogo e membro da Real Academia Galega. É un curso que organizamos a Universidade de Santiago de Compostela, está en todos os cursos de verán da universidade, en colaboración co Concello de Lourenzá e coa Academia Galega. Eu son o director do curso. No curso van participar distintos especialistas na obra na trayectoria de Del Riego. Está dirixido a estudantes, pero ao público en xeral. Ten unha temática moi variada, por tanto, pode interesar a calquera persoa que teña unha mínima curiosidade pola cultura galega, pola trayectoria deste personaxe tan importante. Sí, porque cando falamos de Del Riego falamos de don Paco, escritor, ensayista, político, impulsor, defensor da cultura galega, tamén activista. Bueno, falamos dun home que case podríamos decir de él que foi o propio promotor do Día das Letras Galegas. Estivo tamén detrás da Fundación da Editorial Galaxia, da Fundación Penzol. Son moitos os aspectos a descubrir, non, de Del Riego. Sí, aquí non pretendemos tratar todos, pero, en fin, si algúns dos máis importantes dos que nos suscita a figura de Del Riego dentro do que foi a cultura galega do século XX. Imos ter a Malores Villanueva, que é a súa biógrafa máis de referencia, vai na primeira xornada vai falar ela, vai o presidente da Academia, Víctor Freixanes. Imos tratar logo un pouco da súa trayectoria política con xente do mundo expertos na historia, a historia contemporánea de Galicia, como Xusto Edamendi ou Lorenzo Fernández Prieto. Imos falar tamén do seu diálogo ca diáspora. Foi moi importante o diálogo que el tivo cos exiliados e cos colectivos de migración, sobre todo en América, e vai falar disso Ramón Villares e Xosé Alonso Montero. Imos falar da relación de Del Riego con Lourenzá, claro, naturalmente, con aquela vila que a súa comarca. De isto vai falar Manolo Román e Xosé López, que son de ali. E imos falar da súa importantísimo epistolario. Aí, bueno, claro, el vive nun momento en que, sobre todo, se comunican a través de cartas, aínda nin siquiera moito por teléfono. El ten un papel moi importante digamos, en crear unha rede alrededor da cultura galega e alrededor da Editorial Galaxia. Entón ten unhas epistolarios moi interesantes. Dolores Vilaveda vai falar do seu epistolario con Álvaro Cunqueiro e con Carballo Calero, por exemplo. Eu mesmo vou falar das súas cartas con o filólogo portugués Manuel Rodríguez Lapa. Vais a falar tamén da súa obra ensaística, da súa visión da paisaxe galega, Ramón Nicolás, María López Sández. Naturalmente da súa relación coa Editorial Galaxia, coa revista Grialas, que ele entregou o mellor, en fin, os esforzos, os seus empeños ao longo de décadas. E desto vai nos falar Xosé Manuel Soutullo, que traballou con ele en Galaxia, en Grial, que hoxe é o director da Fundación Penzol, que el tamén dirixiu. E, entre outros, que temos aquí profesores das Universidades de Santiago da Coruña, de universidades estranxeiras, xente da Real Academia Galega, e distintos estudiosos de moitas das facetas de Del Riego, desde Villares, o Alonso Montero, pues, Freixanes, o sea que aí realmente imos ter unha oportunidade de escoitar achegas a descubrir aspectos da obra de trayectoria del Riego por parte de algunas das figuras tamén máis interesantes e máis relevantes da cultura galega actual tamén. Bueno, o prazo, remata o prazo para facer matrícula o 24 de agosto. O número total de prazas son 30. Entendo que aínda hai a dispor dos interesados, non, Enrique? Sí, para facer a matrícula hai que facelo a través da web da Universidade de Santiago de Compostela. Pusemos un número de prazas de 30 prazas, pero non hai problema se logo temos que ampliar. Área de Cultura da Vicepresidencia da Deputación de Lugo. Letras Galegas 2023, adicadas a Francisco Fernández del Riego.